E o estrecho de Hormuz, como sigue? Pechado. É que se están rindo de nós, aquí todo sube, viste como están os precios, non? Isto xa, eu creo que, por exemplo, nas fruterías xa hai unha persona só dedicada a cambiar o precio ao aguacate, que vai subindo, cada día vai subindo máis, aos kiwis, isto xa é imparable. Vamos xogar, vamos seguir xogando de tal maneiras. Soa ben, Sí. Vamos xogar ao precio xusto, xogan vostedes tamén na casa. Oxe é difícil, verdad, Mon? Oxe é difícil, porque tú sempre xogas no ensayo e fallache muchísimo, Sí, oxe sí, fallache, pero muchísimo. Bueno, fallei por 30 euros, E tú este produto conócelo. Sí, ese conocemos, sí. Cale, o precio xusto desta pota do caldo. Pedazo de pota. Cuidado unha cousa, É a de verdade, Non é dos chinos con todo o respeto, Esta é a pota, cuidado, mirad o color por dentro, mira. Esta é auténtica, Mira. Cantos litros, Rob? De cantos litros? Sí. Cantos litros pode ser isto? 15. Pero é boa, mira. Mira o fondo, Cuidado. Galvanizado. Pesa, Hoxe hai que adivinar isto. Cal é o prezo xusto desta pota? Vamos a ver. Hoxe traemos un clásico de todas as casas galegas. Presentámoslles esta enorme pota de cociña, a máis grande entre as potas, a pota nai. Perfecta para cociñar para dous. Sí, para dous povos enteiros. Agora díganme, concursantes, cal é o seu prezo xusto? Ao micrófono. Xe é difícil, É difícil, Oxe é difícil porque tú tamén no ensayo pasaste, o sea... E a min viñame moi ben, É tan difícil... Bueno, non vou dar pistas. Alguén cree que sabe o precio xusto? Hai unha señora ali que dixo 50 euros. Xa lle digo que 50 euros está moi lonxe do precio xusto. Porque esta é moita pota de Nuestro Señor. Isto xa hai poucas destas, Unha potaza. Hai murmullo aí no público. Pero naide comprou un hai pouco. A ver. Canto? 83. 83 euros A pota. está moi lonxe do precio da pota. Sí ou non? Está moi longe, sí. É que é moi boa, Como que depende da ferretería? Pero isto cómprase nunha ferretería? Hombre, claro. Ou na cooperativa do Val, que tamén as hai. Como na ferretería? Non, na ferretería non. No, crees que no? Sí. Sí. Eso que será 25 litros. Como na ferretería compras cravos e puntas e... Tamén, pero ahora... Non, a pota é nun... Ahora aí cos na grandes comprei unha supermercados mandolina xa para as as ferreterías xa patatas, nin venden puntos. No, pero esta pota... Espera un pouco. Claro, pois é importante. Compañeros, onde compramos a pota? Mon, sabes onde compramos a pota? No, sei que ten 32 litros. É de 32 litros. 32 litros. É de 32 litros, sí. Pero tú sabes se a compramos nunha ferretería? No, comprámoslo hoxe, pero vou me enterar de onde compramos. Comprámola Espera. nunha ferretería? No, nun bazar. Como un bazar? Un Un bazar, bazar claro. que ten de todo, sí. Bueno, Pero un bazar chino. canto? Chámalle bazar, chámalle ferretería. Tú date cuenta unha cousa, Tú date cuenta dunha cousa. Como te chamas? Carmen. Hai unha que é como esta, pero que é a baixa. Que é a, sabes, que é pa caldeirada, pa... Sabes? É pro caldo. Claro, está po caldo, non? Que a mí me chama a atención que seña a do caldo alta, porque así cando requentas é máis fácil que se che pegue ao ser alta, ou non?
Que va, home. Bueno, no, claro. No, porque ten máis. Digo que hai outra que é tarteira máis Para a caldeirada. para a caldeirada que é máis baixa, Ou para os guisos. que será máis barata. Esta é moi boa, Eu esta botillo 120 euros. Esta non se acaba nunca, Hasta que rompa. No, isto non rompe nunca, Sí. Sí, Pícanse por abaixo. a ti acabouse chunga. Sí. Sí, sí. E como che rompeu? Porque me rompiu como das mans. Pero caeuche. Claro. Pero se cae no chan rompe. Non rompe, pero marcha a cousa. E non vale para nada. Vámonos a probar, vámonos a tirar a ver. No, no tires, oh. Sí. No tires. Hai que probala. Va, No, esta se a tirar non rompe, non rompe, pero... Pero hai que devolvela, ao mellor. No. Non vai levar nadie para casa, entón. Vamos a ver. Unha cousa, compañeiros, o que acerto precio xusto pode levar a Pode levar pota. para casa. No, pode levar o texto. Pode levar o texto. Para darlle a volta á tortilla. Sí. Na miña Pode levala, casa... sí. Pode levala. Na miña casa... Pode levala. Sí. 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 Cuidado, Levan a potaza, Pero poden levar con... De verdad, a pota. Sí, pode. A pota é moi cara, Sí, pero acaban de dicir os compañeros que sí. Isto hai que chamar Sí. a Dirección de Televisión de Galicia ou a Alfonso Rueda. Pero xa- É moita pota, Alfonso Rueda non colle sobra, pero... Eu tiña un pequeno na casa, máis pequeno que este, pero deste material, para darlle a volta á tortilla. Pero era distinto. No, este é mismo, No, pero non ten estas dobleces, hombre. Igual. Sí, igual. Escoita. Toma. Ahora poden levar. Bueno, espera. Si queres tira, e agora. Ahora non é broma, Ahora o que me digo a precio exacto leva aí. Espera. Mi madre, ahora tes un follón. Ahora sí que tes follón. Aquí hai unha vítima ou algo, falta xente aquí. Sí. No, de feito, é unha víctima, xa verás. Que tal, como estás? É moi boa pota, Sí. Son caras estas potas, Son. O sea, non son caras, porque bota moitos. Pero Que pasa? Que agora non se venden porque non hai tanta xente nas casas. No. Estas potas agora xa non se levan. Non se vende porque agora na casa son de 2 ou 3. Bueno. E aquí faz... Antes sí, En Navidad, dúas destas. pero para usala unha vez ao ano. Xa, pues por eso. Canto pode valer a pota? 140. Canto? 140. Dixeron por aí 80, dixen que estaba moi longe. Dixen que a pota era moi cara. Que tiña un precio grande. O sea que xa che aviso que, efectivamente, 140 euros! Aí vai a pota. Costa máis a pota que a carretiña. Ostras, pero aquí damos máis regalos que non atrapan, Venga. si podes, A pota, a carretilla, a Manolo, mima. Ponte de pé. Falta che poñer o himno da Champions. Sí, é verdad. Temos que facer como os poñemos de pé, No, espera, espera. Campeones, campeones. Vale. Non contabas, Non. Como te chamas? Rosa. Rosa. Prefieres a pota ou os 140 euros? Non a pota. Prefieres a pota que os 140 euros? Claro. Pouco sido. Pa cocida moi boa, pa caldo, Pa jardar roupa. Sí. Para cargar son Oye,
Darlle a pota, que está guai. Para guardar os cartos. Se coincide que tes cartos en B, que tes actividades ilícitas. Para guardar... Antes guardábamos os cartos na pota. Na pota, non? Podía, vai levar a pota para casa. Sí. Podía traer un día algo na pota, non? Bueno, vai levar a pota se non viñaxe en avión. De onde eres? De Brión. De Brión, aquí ao lado. Que guai. Pero un día podes cociñar algo na pota e traelo. Claro, e traelo. Que podes facer? Cocido? Para traer esta pota de cocido. Sí. Pois sopa. Caldo, un caldo. Nós non temos unha sopera. Sí, temos unha sopera moi chula. Fainos sopa un día e traeno aquí. É chulísima a sopera. Non a boa, que leva a pota. Gracias.